ano, pois bueno, pois empezamos cunha xeada, pois eso, no mes de abril, con pérdidas no caso de zonas como a Ribeiro, como a Verín, que poden chegar 60, 70, 80, 90%, é dicir, aí xa temos un punto de inflexión moi grande, pérdida de colleita, o sea, non vai haber ingresos. Seguimos ao longo do ano cun período de sequía onde, pois, bueno, os cultivos están a sufrir, co cual a colleita que había tamén se merma na súa cantidad, e seguimos afondando no ano e chegamos a preto da vendima e en zonas como o Ribeiro, pois, bueno, cae unha pedra, pois, bueno, que estraga tamén parte da colleita que había ou acelera o ter que facer esa vendima. Claro, ante eso, digamos que é un exemplo solo do que ocurre neste ano, non? Pero, bueno, pode ser totalmente, pois, bueno, valorado por os anos que van vir no futuro, porque realmente vai ser así co tema do cambio climático. Realmente esperaría da administración que a día de hoxe xa houbera unhas axudas para, pois, bueno, primeiro mitigar un pouco os efectos da xeada, é dicir, esa pérdida de ingresos que vai haber, mitigar un pouco a cantidad de gastos que vai haber que soportar durante este ano que ven para recuperar as viñas que sufriron a xeada, que sufriron a seca, e soportar o mantemento da explotación, é dicir, que en venda uva, pois, mantemento desas viñas e que teña unha adega, unha pequeniña adega, o poder soster ese proxecto, non? A día de hoxe, a línea das axudas por o tema da pedra ou por o tema da xeada é nula, o sea, únicamente saliu unha línea de crédito do IGAPE, co cual xa miredes vos como unha persoa que sabe que durante un ano ou dous non vai ter ingresos e que ten que manter a explotación, vai pedir un crédito. Bueno, eso non se lle ocurre a nadie. A día de hoxe, polo tema da seca, falando desde o punto de vista do viñedo, eso non nos vale para nada, porque o viñedo, sobre todo en zonas tradicionales de viticultura, o regar é imposible. Está falando de ladeiras, de pequenas viñas, donde non é posible meter, pois eso, ninguna cisterna ou facer balsas, co cual eso non vale para nada. Entonces, bueno, eu creo que, falando a modo xeral, a viticultura ourensana está entrando nun proceso de desmantelamento excesivamente acelerado. É dicir, non xa un desmantelamento natural pola propia, pois, un abandono da xente porque non hai relevo, non, realmente hai un abandono que está sendo forzado. Forzado por qué? Pois polo propio abandono de todas as administracións. É dicir, realmente pensaría que, se pensas desde un punto de vista empresarial, nas empresas sempre hai un apartado desa empresa, un departamento que se dedica a investigar proxectos de I+D, solucionar casuísticas, pensar no futuro, e penso que a día de hoxe a empresa máis grande que hai en Galicia, que debe ser a administración, o sea, non ten nin pajolera idea do que vai facer no futuro, porque o que se está vendo é que non ten nin idea do que ten entre as mans. O sea, ten unha provincia agraria ao seu 100%, como pode ser a provincia de Ourense, cun potencial no viño, na carne, na horta tremendo, e está totalmente abandonado. Entón, en algún momento habrá que frenar, se pode frenar, e se non, pois seguirán afondando, pois realmente no que se está afondando, provocando que se abandone o rural. Non por circunstancias xa solo naturais, de cambio climático e demais, sino porque realmente se está aproveitando esas circunstancias para que o abandono sexa máis precoz, e é así, o sea, non hai maneira de negar isto.